e vela. Creo que a maioría xa me coñecedes, pero para os que non, chámome Silvia Cernada, son historiadora, son guía de turismo, creei Turismo de Historias precisamente para unar estas dúas paixóns que teño. Son de Soutomaior, xa dende pequena interesoume moito a historia do castelo de Soutomaior, por aí comecei a estudar a figuras como Pedro Madruga e, por extensión, coñecín esta historia tan fascinante do castelo de Castrizán que vos quero contar porque merece moito a pena. O principal que temos que saber da fortaleza de Castrizán é que se construiu no Monte da Peneda en 1477, ten unha historia moi breve, pero moi intensa. Mandouna construir esta fortaleza o arcebispo de Santiago, Alonso II de Fonseca, e mandouna construir especificamente para controlar o castelo de Soutomaior nun momento en que Pedro Madruga estaba ausente. E de todo isto vamos a falar hoxe. Como vos dicía, espero que vos sirva para desconectar un pouquiño da rutina para que coñezades un sitio novo, se non coñecedes o Monte da Peneda, do que falaremos agora mesmo. O Monte da Peneda está situado entre os municipios de Soutomaior, entre os concellos de Soutomaior e Redondela. É un sitio privilexiado, está como a 300-350 metros de altura e ten un control sobre a ría de Vigo, sobre o Val do Verdugo, sobre o terreo circundante, digamos. Por iso é un lugar tamén con moita historia, que xa no seu momento tivo un asentamento castrexo e logo da fortaleza de Castrizán pois ten a construción da capela que vemos hoxe en día, que é a capela ermida de Nosa Señora das Neves. Estratéxicamente, como vos dicía, é un lugar moi importante porque está no límite entre os concellos de Soutomaior e Redondela, e xa na Idade Media tiña tamén unha importancia fundamental porque está un pouco no límite tamén entre o arcebispado de Tui e o arcebispado de Santiago, perdón, e o bispado de Tui. Hoxe en día, de feito, a fronteira destas dúas administracións eclesiásticas está no río Verdugo. A xente de Soutomaior pertencemos ao bispado de Tui, pero xa a xente que vive en Ponte Sampaio, en Pontevedra, pertencen ao arcebispado de Santiago. Entón, é un lugar, como digo, pois ben interesante e importante dende este punto de vista estratégico. Os dous personaxes que temos que ter en conta a hora de falar da historia de Castrizán son Pedro Madruga, que xa o tiñamos no título da charla, claro que sí, e Alonso II de Fonseca, que é o arcebispo, como vos dicía, que manda construir esta fortaleza. Son dous inimigos acérrimos porque loitan, en primeiro lugar, polo control de certos territorios aquí no sur de Galicia. Ambos querían señorear certas vilas como Redondela ou Pontevedra. Representan, ademais, dous bandos distintos dentro da guerra de sucesión castelá. Esta é unha guerra que se desata a morte do rei Enrique IV de Castela entre Isabela Católica e Xoana, mal chamada a Beltranexa. Resulta que Pedro Madruga apoia a Xoana a Beltranexa, non por ela, senón por quen era o seu marido, que era o rei Afonso V de Portugal, e Afonso V é que nomea, por exemplo, a Pedro Madruga conde de Camiña, por tanto, había unha amizade, unha relación moi importante co rei de Portugal. Non obstante, Alonso II de Fonseca é o principal baluarte de Isabela Católica en Galicia, por tanto, tamén van a chocar desde este punto de vista. Ademais, nun momento desta guerra de sucesión, en 1477, Pedro Madruga cae prisioneiro do conde de Benavente e é retido durante case un ano na prisión do conde de Benavente. E isto é o que aproveita Alonso de Fonseca para recuperar certos dominios que lle arrebatara Pedro Madruga e construir todo un sistema de fortalezas dentro do cal se encadra Castrizán, tamén vai fortificar, por exemplo, a ponte de Ponte Sampaio, para ter un maior control sobre este territorio, sobre o sur da provincia de Pontevedra. A fortaleza de Castrizán construíse rapidamente. En abril de 1477 é cando cae prisioneiro Pedro Madruga. Entre agosto e setembro xa a construen e a poñen en marcha, porque claro, como ben nos dicía o cronista Vasco da Ponte, construena nas barbas de Soutomaior, prácticamente aí diante dos seus fuciños.
nomea o arcebispo de Santiago a un alcaide que é un home moi de confianza súa, que é Álvaro de Barcia. Aquí na fotografía podemos ver a muralla actual que temos rodeando a ermida da Nosa Señora das Neves, que vos dicía, que podemos prácticamente asegurar, polo menos na parte inferior, que esa muralla se correspondería coa muralla da fortificación de Castrizán. Antes de contarvos a historia de Castrizán, quero traer aquí a colación un elemento para reflexionar, porque dentro dos castelos que temos en Galicia, pois non temos moitas fortalezas de asedio e ni moito menos castelos padrastros. Os castelos padrastros non son máis que un apartado dentro destas fortificacións de asedio. As fortificacións de asedio, que se construen basicamente para conquistar outra fortificación que está nas inmediacións, teñen dúas características principais que cumple Castrizán. Por un lado, a proximidade a esa fortaleza que queren conquistar. A ver, no caso de Castrizán non é que quixeran conquistar o castelo de Soutomaior, iso era imposible, pero sí que querían dominar moi claramente o castelo de Soutomaior. Vedes aí un mapa que elaborei así en plan caseiro no Google Maps para ver que hai menos de 2 kilómetros de distancia entre o castelo de Soutomaior, que era a Casa Forte de Pedro Madruga, e o Monte da Peneda, onde estaba Castrizán. E ademais non só iso, senón que hai unha posición de dominio en altura, porque o castelo de Soutomaior está a uns 170 metros sobre o nivel do mar e, en cambio, Castrizán está a máis de 300 metros. Non obstante, un castelo padrastro en sentido estricto é aquel que, cando se lanza un proxectil desde ese castelo, pode chegar e danar a fortificación que se quere conquistar. Isto non acontecería con Castrizán, porque se dispara unha ballesta desde Castrizán non chega ao castelo de Soutomaior. Pero hai que ser un pouco flexibles con este concepto, porque isto só se cumple en casos moi puntuais de castelos que se construen durante o proceso que chamamos a Reconquista. Pero, por exemplo, en Galicia, que non é un lugar donde se van a producir esas loitas puntuais, castelos que se construen, como digo, moi rapidamente para asediar unha fortificación que hai nas inmediacións, e no momento en que se conquista esa fortificación, pois entón xa se abandona o castelo que se construiu e xa deixa de ter interese. Algo así tamén lle pasa a Castrizán, como veremos. Bueno, non sei, vexo que non me poñedes nada polo chat, entendo que me estades escoitando. Vou contar xa pois como finaliza esta historia de Castrizán, porque, como dicía, é unha historia moi breve. Gracias, Carlos. En abril de 1477, dixemos, é cando Pedro Madruga cae prisioneiro do conde de Benavente. En xullo do ano seguinte xa é liberado. Sabemos que xa en 1479 non queda nada de Castrizán. Digamos que Pedro Madruga, en canto volve para o castelo de Soutomaior, era unha dor de cabeza para el o castelo de Castrizán, por tanto, moitas gracias, Daniel. Sí, espero que vos guste, porque a verdade que é unha historia moi interesante esta de Castrizán. Ás veces non coñecemos, e iso que moitos somos de aquí e témola aquí ao lado. Pois, en canto pode, Pedro Madruga e o seu meiriño, que era, digamos, quen tiña o poder xurisdiccional da zona, Fernández de Aldao, reúnen unha tropa e van á conquista de Castrizán. Ademais, a nivel estratégico fan algo que vai a definir o feito de que esta estrategia tivera éxito, que é mandar un destacamento de homes a Ponte Sampaio, porque ali vixían e frean a todo o posible reforzo que veña dende Santiago para axudar a estes homes que estaban sendo asediados en Castrizán, pois frenar aí esa axuda. Por tanto, eles van a asaltar Castrizán, cando cae ese primeiro recinto, e xa é cuestión de tempo que caia tamén a torre da homenaxe, o que estaba ao mando, Álvaro de Barcia, negocia xa a rendición. Foi digamos, un asalto que durou pois prácticamente toda unha noite, que non lo conta, por exemplo, Vasco da Ponte. Logo, se non hai preguntas, lerei vos o cachiño de Vasco da Ponte, que el sempre moi novelesco nestas historias.
e aí acaba, digamos, o problema, tan problema que tiña Pedro Madruga, que logo vai tamén aproveitar para recuperar todos eses enclaves, Redondela, Pontevedra e demais que perdera durante o seu cativerio. Temos aquí un vídeo que vos dicía, sobre todo para aqueles que non coñezades o Monte da Peneda, é un vídeo que atopei en YouTube de Cirro Estrato, podese ver nestas imaxes aéreas, pois digamos, ese control do territorio que vos quero explicar que ten o Monte da Peneda, e de aí a importancia fundamental de construir unha fortaleza neste lugar. Hoxe vemos que está a ermida e logo hai todo ese recinto fortificado que se correspondería coa planta da muralla do Castelo de Castrizán. E vemos estas dúas entradas, unha deste lado, a norte, e outra deste lado, a sur. A entrada sur é a que se sigue empregando hoxe en día para subir a ermida, as escaleiras. De aí non conservamos, digamos, a entrada do castelo medieval. Pero a do outro lado, mirade que vistas, que control sobre a ría, Ponte de Rande, é impresionante. Realmente as imaxes aéreas son as que mellor mostran, non podendo ir en persoa, que sería o ideal, pois o control que ten do territorio o Monte da Peneda. O outro acceso ao norte sí que conserva fortificacións, elementos da fortificación medieval, como agora veremos. Non sei se escoitades tamén a música do vídeo, pero bueno, o importante é que vexades estas imaxes que son aí, por exemplo, Arcade, do outro lado do Verdugo, Soutomaior, é un lugar espectacular, como vos dicía. Como era entón esta fortaleza de Castrizán, polo que podemos saber? Pois é unha fortificación de construcción nova, perfectamente adaptada ao terreo, tería esa muralla que vemos así circular, é unha barbacá de entrada. Unha barbacá é un elemento defensivo na porta de entrada. Podería ser unha pequena torre, podería ser un acceso en recodo, así como en ángulo de 90 grados. Tamén tiña un patio de armas, claro que sí. A torre da homenaxe. A torre da homenaxe estaba exenta. É dicir, que está o recinto fortificado máis ou menos circular e logo dentro a torre da homenaxe, que polo que sabemos tería 3 pisos e incluso esas dimensións. É unha torre de homenaxe moi importante, porque era, digamos, o lugar onde pasaba a noite o arzobispo de Santiago cada vez que viño ao sur da provincia, pois dormía aí. Entón, a torre de homenaxe é moi importante. A fortificación de Castrizán construíse coa pedra que había no lugar, que había xa na parroquia do Viso, e logo de que Castrizán quede prácticamente derrubada por parte da tropa que reúne Pedro Madruga para conquistar a fortaleza, esa pedra, pois, ao final tamén se reutiliza. Vémola, por exemplo, na construcción da ermida da Peneda. Como vos dicía, desa fortificación medieval o que nos queda, sobre todo, os restos da muralla e o acceso abovedado que temos na entrada norte. Este sería vedes agora o rato, este sería o acceso abovedado que se corresponde con esta entrada. Esta sería a entrada norte que vos falaba no vídeo. A entrada norte é a que conduce directamente a Soutomaior. Por aquí terían chegado os homes de Pedro Madruga para conquistar esta fortaleza de Castrizán. E a outra entrada estaría deste lado, que é a entrada, digamos, sur. Se baixamos por este lado, no camiño da Peneda, atopamos pedras, perpiaños que terían que ter formado parte desta fortaleza medieval, como é o caso deste perpiaño que formaría parte dun arco, igual que vemos algunhas outras pedras que teñen así decoracións típicamente medievais. Así moi rapidamente, que non vos quero entreter demasiado, quero recapitular algunhas ideas. Castrizán, como vimos, tivo unha vida moi curta, pero moi intensa. O obxectivo desta fortaleza, como vos dicía, era controlar a área circundante, pero tamén, e sobre todo, o Castelo de Soutomaior.
foi unha fortificación moi interesante desde moitos puntos de vista. Para min, sobre todo, o tema de que é unha fortificación de asedio, claramente, e aquí en Galicia non temos moitas. Moi adaptada ao terreo e cunha gran importancia, tanto a nivel ofensivo como a nivel residencial. Ao final, que me vou, ao final, o que se produce é que se reutilizan as pedras que se utilizaran na súa construcción e que se vai esquecendo a historia desta fortaleza. Ademais, temos este problema de que o estar, o Monte da Peneda, parte del é do Concello do Soutomaior e outra parte do Concello de Redondela. Entón parece que ningún deles quere poñer en valor o Monte da Peneda, que é algo que verdadeiramente se necesita. Incluso se necesitaría facer unha excavación arqueolóxica para saber máis deste episodio que vos estou contando, porque o que vos estou contando sabémolo basicamente por dúas fontes en concreto, que son esas dúas últimas que vos poño ao final. Por un lado, Vasco da Ponte, dicíavos, non sei se o podedes ver en pantalla, que este cronista de principio do século XVI, esta a súa obra editada máis recentemente, que é a edición en galego, pero tamén hai unha edición en castelán, que é Recuento de las casas antiguas del Reino de Galicia, que ten un estudo introductorio moi completo, é moi interesante. Logo, se queredes, leuvos o cachiño da fortificación de como se conquista Castrizán, que aquí Vasco da Ponte contao moi ben. E logo, por outro lado, temos o Preito Tavera Fonseca. Este é un preito que se celebra entre dous arcebispos de Santiago, entón chaman a declarar multitude de testemunhas que contan, é un preito tamén de principios do XVI, o que les lembran sobre as fortalezas que formaban parte, todas as que formaban parte do arcebispado de Santiago. Entón, iso inclúe a de Castrizán. Entón, temos tamén moitas noticias do Preito Tavera Fonseca. E logo, a nivel bibliografía, o estudo máis importante que temos sobre Castrizán é este que fixo Sánchez no 2005, e a nivel dos castillos padrastros, pois que vos contaba, temos este, por exemplo, de Palacio Sontalba, aínda que, como vos digo, céntranse no tema da Reconquista e dos castelos que estaban en loita contra o Islam, que non é o caso, digamos, a realidade da Galicia baixo medieval. Ata aquí, digamos, a miña intervención, porque a idea de que poidamos facelo así nunha plataforma de videochamada, digamos, que se tedes algunha pregunta, pois que vola poida responder. Espero que vos gustara a charla. Se foi así, eu estarei encantada de que me deixedes tamén algunha reseña pois na miña páxina de Facebook ou en Google. Eu, en canto poida, tamén retomarei as miñas rutas turísticas por Soutomaior, que se alguén non coñece a Peneda ou queredes volver a coñecela, porque xa vedes na fotografía o lugar é espectacular, ben merece a pena, pois a Peneda forma parte de dúas das rutas que quero poñer en marcha, unha a de Soutomaior máis que un castelo e outra a ruta Pedro Madruga, que xa non vos teño nin que explicar por que inclúo a visita a Peneda na ruta Pedro Madruga, xa que é un lugar que está tan enlazado coa historia de Pedro Madruga. Nada máis, agora se me queredes facer algunha pregunta, podedes intervir polo chat como xa estades facendo moitos de vos, ou se queredes tamén activar o micro neste momento e facerme algunha pregunta, pois estou aberta a todo o que vos poida contestar, así o farei. Preguntadesme pola lenda esta do túnel, que hai un túnel o sea, hai unha entrada dun túnel na Peneda que se di que conecta co castelo de Soutomaior. Que pasa? Que eu tampouco me metín no túnel para saber a onde vai ou onde non. Isto está sen comprobar. A ver, realmente é moi complicado que esa entrada do túnel que temos na Peneda conecte co castelo de Soutomaior, pero estaría moi ben facer unha exploración para saber exactamente cal sería a función desa entrada, se sería o mellor simplemente algunha entrada para a localización de depósitos de auga ou algo así, ou se tería algún recorrido algo maior. Tamén hai unha lenda moi interesante que a relaciona con que sería, digamos, que a guarida dunha moura
e todo iso. Históricamente non o podemos afirmar, Ángel, pero sí que é unha historia moi bonita que estiveran os dous lugares conectados. Claro que históricamente, despois tamén do que vos acabo de dicir non tería sentido, houbera unha comunicación directa entre dous castelos que pertencen a inimigos acérrimos. Pregúntame, Daniel, como se pode facer chegar esta conferencia. Eu estou na grabando agora mesmo, en canto poida, mañán ou pasado, enviareivos o vídeo e logo podedes distribuílo, a mí non me importa, sin ningún problema. De feito, a miña idea tamén é colgalo se podo no meu Facebook, porque xa que pois, pode interesar a máis xente, co mellor non poido estar hoxe aquí escoitando en directo, pois que a poida escoitar logo en diferido. Ángel, pregúntame se a día de hoxe non se fixo nada diso. Pois a verdade é que non, porque é o que digo eu, que tampouco hai fondos, porque parece que a Peneda non pertence ni a un sitio nin a outro, como está dentro de dos concellos distintos. Levamos casi en situación de crise económica e sen fondos para excavacións arqueolóxicas dende nin se sabe, agora a situación tampouco vai ser mellor, e non hai moitas axudas para facer estas cousas. Quero decir, máis alá de que algunha persoa a nivel individual colle unha lanterna e se meta polo túnel a mirar exactamente o que hai, pois non temos moito máis a donde agarrarnos. Eu xa non digo tanto por iso, senón polo feito de facer unha cartelería que agora nos últimos anos xa se ten mellorado, pero sí que poñer en valor e facer un proxecto en condición sobre a Peneda é moi interesante. En ese sentido sería de obrigado cumprimento pois facer unha excavación arqueolóxica, porque precisamos, para saber máis sobre Castrizán en concreto e tamén sobre todo o que é o asentamento castrexo, unha excavación. Por onde comeza o túnel? Pois non sei dicirche, Danucho, porque digamos que baixando por ese acceso norte, agora non sei explicarche, pero é aí na Peneda en algún momento, pois iso, non sei cando se construiría, pero ten que ter algunha función que non sabemos. Pregúntame, Carlos, sabese cando e quen mandou construir a ermida? Pois esa historia non a teño eu traballado, sei que a ermida é do século XVII, se a memoria non me falla, XVII-XVIII, e supoño que sí que investigando se pode saber que a autoridade eclesial mandou construir a ermida da Peneda, porque por aí teñen que vir os tiros. A ermida ten unha historia tamén moi interesante, está hermanada con outras ermidas tamén dedicadas á Señora da Peneda, que as vemos tamén noutros lugares, incluso en Portugal, e por iso ten a súa celebración o día 5 de agosto, que é o día de Nosa Señora das Neves, e tamén os luns de Pascua, son os 2 días ao ano que hai romaría. Este luz de Pascua non vai ser posible, pero ten unha historia tamén ben bonita así, a ermida da Nosa Señora da Peneda. Entre a fortaleza de Castrizán e a construcción da ermida non temos documentado ningún uso nin ningunha edificación no Monte da Peneda, porque sabemos que iso, a comezos do 16, os cronistas que temos e demais falan de que non hai nada na Peneda, porque está derruído o castelo de Castrizán e quedarían os perpiaños por aí, que algunha xente do lugar os utilizaría para construir as súas propias casas, e ata que se construe a ermida da Peneda non temos noticia de que existira ningún uso particular para o Monte da Peneda. Que sabes do que contan de facer sinais cando entraban barcos enemigos a través dunha cadea de ermidas? Pregunta Daniel. Pois non o teño constatado, digamos, para o caso da Peneda, pero sí que é un costume bastante habitual na Idade Media, o feito de que se emitisen sinais de fume ou de lume, outro tipo de sinaléctica dende estes lugares que eran estratégicamente dominantes no terreo, tanto para avisar de barcos inimigos como doutras cuestións. Iso sí que se facía durante a Idade Media. Pregunta Susana, sabes a orixe da procesión dos fachos ou é da época da ermida?
Fasme referencia a unha festa moi interesante que nos últimos anos tamén se tivo que suspender por falta de fondos, a isto me estou referindo cando falamos da Peneda, que parece que está no limbo de ninguén. Esta é unha procesión que se recuperou nos últimos anos, que ten unha tradición que enlaza máis ben coa época castrexa. Non é da época da ermida, isto dos fachos. Eu creo que se remontan, tamén falo sin saber totalmente, pero se remonta máis a épocas máis antigas. A verdade é que creo que sí. Pero como digo, é unha festa que deberían tamén recuperar e que pois, as asociacións veciñais pois non poden elas asumir todos os custes. Dime, Ángel, Pedro Madruga, despois de derruir, que extraño que non aproveitase para usala no seu beneficio en plan defensivo ou algo. Non a utilizou porque Castrizán estaba nunha situación de superioridade estratégica respecto ao castelo de Soutomaior. Entón, el non podía estar tranquilo tendo unha fortificación nunha posición dominante respecto á súa casa forte. Non tería sentido. Entón, non viu outra solución máis que derrubar Castrizán e non deixar que ese monte fose propiedade de ninguén máis. Dime, Daniel, ou sexa, que nos queda moito por saber da Peneda. Totalmente, totalmente. E ademais necesitamos, como vos digo, para saber máis, facer unha excavación, porque o que sabemos agora é a partir, como vos decía, de algunhas fontes orais que temos recollidas e cousas así, pero se puidéramos facer unha excavación sí que teríamos datos máis exactos sobre pois a construcción da fortificación, a súa planta, exactamente como sería, e certos datos que hoxe en día pois non podemos saber. Sería moi interesante, sí que sí. Pois nada, se queredes saber máis, xa vos puxen aí a bibliografía básica, recomendo vos tamén, sobre todo, ler a Vasco da Ponte, porque como é un cronista é moi interesante ler o que nos conta. Vasco da Ponte, ademais, é un vasalo dos Andrade, pero tiña unha querencia especial por Pedro Madruga, non se explica de outra maneira que lle dedique tantas páxinas á historia de Pedro Madruga e que comente as súas fazañas da maneira que o fai. Nada, non vos quero, salvo que me queirades facer algunha pregunta máis, di Susana, moitas gracias, vexo que a Peneda agora mesmo desde a miña ventana, pois que vistas tan estupendas que tes, espero cando poidamos voltar e se contigo mellor. Pois eu encantada, Susana, porque dende aquí, dende a casa, que agora non podo sair, eu agora vivo en Arcade, pero son de Moreira, pois estou traballando nesas rutas que quero poñer en marcha e que de seguro que van a ser moi interesantes porque ao final contarvos a historia dende a pantalla non é o mesmo que poder subir a Peneda e velo in situ. Claro que sí. Eu quedo cheo de curiosidade, di Daniel, moi interesante. Carlos, moitas gracias por compartir os teus coñecementos. Gracias a ti por seguirme dende o Brasil. Non esperaba eu chegar tan lonxe, nem moito menos. Chamame a atención o teu apelido, porque Cernadas non somos moitos, isto hai que ver de onde ven. Dime, Jesús, eu xa estive en un lugar moi especial, sí que o é, ademais, por exemplo, ano pasado fun co reporteiro de aquí Galicia, da Televisión de Galicia, que fixeron un programa especial con motivo da Festa da Ostra, e quedou absolutamente maravillado, porque ao final de Soutomaior coñécese o Castelo de Soutomaior e pouco máis, e cando o levei a Peneda e lle contei un pouquiño, quedou absolutamente maravillado. Xa solo polas vistas, como vimos no vídeo, xa merece moito a pena subir. Logo, se tes a ocasión de saber algo máis da súa historia e de visitar ese lugar pois con un guía oficial de turismo que saiba do que está falando, eu creo que é unha experiencia todavía mellor. Así que nada, emprazo vos a que os que queirades, cando poidades, vos apuntedes as rutas de turismo de historia e os que non, pois que me segades igualmente en redes, eu se podo farei algunha outra charla máis, quizáis a próxima sobre o Castelo de Soutomaior, que seguro que podemos contar algunhas cousas interesantes. E nada, iso, espero que vos gustara e que vos entretivera así esta media horiña. E agora nada, deixo vos que dentro dun ratiño temos que sair aos balcóns a aplaudir a xente que
nos está salvando desta situación mentres os demais quedamos na casa. Moitas gracias a vos, dime Ángel tamén moitas gracias, sendo daqui tantas cousas que non coñecemos, xa o sei, eu por iso ao final decidín empezar a traballar polo meu territorio, digamos, porque temos aínda moitas cousas que saber. O ser humano sempre é moito de viaxar, pero como lonxe, e o que temos ao lado da casa non lle facemos tanto caso. É o primeiro que temos que saber, porque ao final é un cachiño da nosa historia, a de Castrizán. Entón temos que coñecernos esta historia para valorala e para poñela en valor, porque iso é o principal. Así que nada, que teñades boa tarde, despídome xa, moitas gracias a todos por asistir, aínda que sexa só presencialmente. Graciñas.